Cal é o motivo principal polo cal Luis XIV viviu aquí? Algúns temos o privilexio de visitalo, outros só chegarán a velos en fotos, e outros moitos ni siquiera sabrán que o castelo de Versalles existiu. Pois o motivo é un e a casualidade. Así que vamos a casa a falar un pouquiño desto. Parece doado, non? Pois eu creo que non se acaba de entender o concepto. Vivimos en pleno século XXI e celebramos o triunfo universal dos dereitos humanos, sendo máis ben pouco conscientes de que non son unha realidade. Cada vez que penso nos dereitos humanos, a miña mente viaxa inmediatamente a un dos seus maiores fracasos, que ven sendo un dos maiores fracasos da humanidade en sí. A miña mente voa ao Terceiro Reich. Unha das persoas máis odiadas da historia é Hitler. Hitler era unha persoa con sentimento nacionalista abrumador, que utilizou como bandeira para exterminar, con bastante éxito, todo se xa dito, a poboación xudea. El cría que a súa raza era superior e que o resto simplemente eran inferiores. Estaredes vos preguntando que fago diante de vos dándovos leccións de historia. E aí está o fallo. Non pretendo falar do pasado, senón que o quero facer sobre o presente. Pero creo que nunca está de máis botar un ollo atrás para ver o que nos horroriza, para darnos conta de que, a veces, non estamos tan lonxe como cremos. Non vou a ser hipócrita culpando a sociedade porque sei perfectamente a merda que alimento. Tampouco vou falar de todos os puntos negros que creo que hai ahora mismo no planeta e nin de nomes que creo que van ser estudados algún día a barco de Hitler. Quero facer unha analogía bastante extrema, todo se xa dito, pero máis de andar por casa. E tamén quero retomar o tema co que empezaba este vídeo, que era a sorte. Son consciente de que hai vidas que valen máis que outras e de que eu, polo simple feito de ser europea, teño unha larga lista de dereitos aos cales moita da poboación mundial nin sequera aspira. E isto é algo que me custa aceptar. Ver como unha familia enteira chega ás costas do meu país e, por non ter os papeles de turno, sexan tachados de ilegais. En que momento da nosa vida permitimos catalogar a un ser humano de ilegal? Falamos e tratamos as persoas como se fosen un quilo de farlopa, simplemente porque un grupo de persoas o decidiu así e o votou, e o puxeron por escrito. E nos facémonos chamar Estado civilizado. Permitídeme que dubide que o sexamos.